Tempo para a opinión. En esta ocasión, e como todas as semanas, chega dende a voz e a persona de Gonzalo Constenla. Decepcionante, mais non sorprendente. Así nos parece a noso proxecto de orzamentos que o goberno galego acaba de levar ao Parlamento galego. Decepcionante porque todas aquelas medidas destinadas a dinamizar a base productiva dos nosos sectores, destinadas a mellorar o benestar e a igualdade dos galegos e as galegas en sanidade, en educación, todas aquelas medidas postas en práctica que poñían o noso país pois nunha senda de transformación, nunha senda de benestar, nunha senda de mellora, pois ven como nestes orzamentos quedan reflectidas a súa anulación. Por eso decimos que decepcionantes pero non sorprendentes, porque non nos sorprende estes orzamentos cando temos todo unha trayectoria de 6 meses de novo goberno do Partido Popular que tivo como afán, ou ten como afán, derrubar, destruir todo feito polo goberno anterior, todos os avances conseguidos pois en materia, como decíamos antes, de benestar, a rede legal de escolas, os servizos de benestar para os nosos maiores, os centros de día, mesmo incluso, agora acaba de rectificalo o presidente no Parlamento hoxe mesmo, pero mesmo con intento de restarlle 200 euros aquelas persoas que teñen unhas rentas de pensións, unhas pensións máis baixas, as máis baixas de todo o Estado, e dentro das máis baixas de todo o Estado, as pensións non contributivas, as máis baixas tamén de toda Galiza. Vemos tamén que esta traslación dos orzamentos á nosa comarca e ao noso concello sigue sendo tamén decepcionante. Partidas que parecían consolidadas para aqueles gastos sociais, como poden ser educación, aquela partida que existía para a mellora dunha infraestructura educativa básica no noso concello, como é o Colexio Pedro Ionde, onde van pois centos e centos de nenos e nenas, pois resulta que desaparece na súa maior parte. Partidas para destinar a mobilizar a base productiva, como foron pois todos os investimentos realizados e previstos en concentracións parcelarias de todo o noso concello, para que a nosa gandeiría pudese ter unha saída máis viável, non dependese tanto pois dos insumos externos e pudese ter base territorial, en definitiva, para crear riqueza no agro, pois desaparecen tamén dun plumazo. Partidas importantes, millonarias, para consolidar unha infraestructura que era vital e que poñería a estrada, o noso pobo, pois nunha vanguarda en canto a idea original da cidade do moble, pois queda tamén esvaecida, queda pois unha partida totalmente simbólica que tamén anuncia que o goberno galego pois quere tamén derrubar aquel proxecto que xa con cartos en riba da mesa, nos orzamentos de 2009, xa digo, con moitos millóns de euros en riba da mesa, pois queda totalmente diluída. Partidas para mellorar pois a nosa comunicación, a comunicación das nosas empresas, a comunicación dos nosos cidadáns, pois cos centros neurálxicos, como pode ser a autovía da Estrada, que nestes momentos, efectivamente, hai un debate público acerca de cal sería o mellor trazado. Vemos que co trazado actual, pois o problema non estaría solucionado, porque a futura circunvalación da estrada prometida longamente polo Ministerio de Fomento tamén se esvaece, pois vemos que nin siquiera se trata agora dun problema de variante, de cal elexir, de que opción elexir, senón que se trata tamén dun problema de cartos. O goberno popular, o goberno do señor Feijóo, detrae cartos desas partidas para leválos a outras comarcas veciñas, palmario notorio que outros concellos veciños que sempre se viron beneficiados polo Partido Popular seguen agora sendo beneficiados. Non queremos dicir con isto que non teña que haber investimentos en todos os concellos, pero é certo tamén que a estrada pois necesita uns investimentos por parte da Xunta de Galiza acordes ca súa importancia, co seu peso relativo e co seu peso específico no que pois a poboación, no que a dispersión poboacional, no que pois a actividade productiva agrogandeira e forestal. Como vemos, esváense todas estas posibilidades. E como decimos, esa non sorpresa, ese non sorprender afecta
a todos os sectores, afecta a todas as persoas, afecta tamén aos nosos maiores, nunha poboación cada vez máis envellecida, onde se precisan pois máis recursos para os fins sociais. Vemos como este goberno tampouco sigue comprometido cos nosos maiores, nin cos nosos maiores de todo o país, nin cos nosos maiores da Estrada. Non hai noticia do centro de día que no seu momento o goberno galego tiña planeado para a Estrada. Como dicimos, infraestructuras básicas como o ensino, a educación, que nós temos que reivindicar. Por tanto, aínda hai tempo de rectificar. As contas acaban de entrar no Parlamento galego, os grupos parlamentares poden poñerse de acordo, poden levar adiante iniciativas para intentar cambiar estes orzamentos que podemos calificar tanto para Galiza como para a Estrada, de regresivos no que supón o desmantelamento pois de todo o proceso de transformación posto en marcha polo goberno galego anterior, polo anterior executivo, e tamén uns orzamentos antisociais, uns orzamentos que reducen por primeira vez o investimento social e uns orzamentos que dan por perdida a batalla da recuperación económica, da pois dinamización dos sectores básicos productivos que na Estrada se chaman pois sectores agrogandeiros forestais e, por tanto, que perden unha grande oportunidade para que Galiza seguise avanzando, para que Galiza seguise encarreirando o seu camiño cara á modernidade, cara ao benestar, cara á igualdade. Por tanto, non por deixar de non ser sorprendentes, non deixan de ser uns orzamentos para a Estrada e para Galiza decepcionantes.